sin hay deuda. A guerra en Irán escala e toma dimensións de conflito global. Estados Unidos pídelles aos seus cidadáns que abandonen xa 14 países de Oriente Medio e evacúa as embaixadas estadounidenses en 2 puntos claves, Kuwait e Irak. Hola, boas tardes. Aquí en Europa medra a alianza de arredor de Francia para reforzar a seguridade nuclear fronte a posibles ataques. Xa son 8 países os que se sumaron ao paraugas de protección francés. Pedro Sánchez desmárcase e pecha a posibilidade de que os Estados Unidos utilicen as bases españolas. E consecuencia de todo isto, dispárase o prezo dos combustibles, da electricidade, do aceiro e dos transportes. O Goberno teme que as repercusións se noten moi pronto xa na economía doméstica. Canal directo en precios de la electricidad o de los combustibles, como también el canal indirecto si acaba aumentando el precio de los transportes o de la logística, que puede acabar afectando a los productos también en los supermercados. Os agricultores teñen outro problema engadido, o da competencia cos produtos que veñen do Mercosur. Alfonso Rueda reúnese co comisario europeo en Bruxelas para pedir que cumpran cos mesmos requisitos que exixen os produtos galegos. Ana. Alfonso Rueda defenderá aquí en Bruxelas que coa entrada en vigor do acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur se activen xa os controis de prezos e calidade para evitar que os produtos que chegan da Argentina ou Brasil supoñan unha competencia desleal para os galegos. O presidente tamén pedirá que se manteñan os fondos específicos para a agricultura, a PAC, a partir do ano 2028. Un mes levan os veciños de Gondomar convivindo coas pedras dun muro que caeu e que os obriga a dar un rodeo para sair das súas casas. Así quedaba o balado, despois do tren de borrascas, piden unha intervención rápida. Caen 2 veteranos atracadores de bancos. Prendéronos polo asalto a man armada nunha sucursal de Cáceres. As imaxes da cámara de seguridade mostran como entran encapuchados e ameazan os traballadores cunha pistola. Nos 25 minutos que durou o atraco fixéronse cun botín de 154.000 euros. Con marzo chega o tempo primaveral, o esplendor das plantas e tamén das árbores que moitos usan para pechar os xardíns, pero que a miúdo son fonte de conflito entre os veciños. Imos ver que di a lei sobre isto. E nos deportes non se fala hoxe doutra cousa, na derrota do Real Madrid en Xetafe que tivo lugar esta acción. Nin o árbitro nin o VAR consideraron que era merecedora de tarxeta. A súa expulsión impediría que o alemán estivese o venres en Vigo, pero todo indica que non vai haber sanción. No tempo temos por diante unha tarde espléndida, xa lle lo digo, sen apenas nubes, con temperaturas que andan polos 20 graus en calquera punto no que se atopen en Galicia. Así que ambiente primaveral que tenemos ata mañá mércores. Oriente Próximo é unha polvoreira no cuarto día de guerra. Os Estados Unidos pídenlles aos seus cidadáns que abandonen de inmediato Kuwait, Qatar, os Emiratos ou Arabia Saudita, entre outros países. En total, 14, nos que tamén está incluído Exipto, Omán ou o Yemen. Todo isto despois dos ataques de Irán ás embaixadas norteamericanas en Riad ou en Bahrein. Todo o Oriente Próximo está vivindo unha situación de auténtica tensión. En Beirut, a capital do Líbano, o principal aliado na zona de Irán, ali a situación é moi complicada cos bombardeos de Israel. No outro bando, en Tel Aviv, a capital de Israel, a ameaza é o Líbano. En Doha, Qatar, un dos 14 países nos que os Estados Unidos piden que se abandonen urxentamente por motivos de seguridade, Donald Trump afirma que destruiu as capacidades de Irán e que é demasiado tarde para negociar. Argemeino, última hora dende Nova York.
embaixadas estadounidenses de Kuwait e Arabia Saudita pecharon as portas tras sufrir ataques de drons iranianos. E o Departamento de Estado cita riscos de seguridade serios e amplía as peticións de evacuación a 14 países. A resposta de Irán aos bombardeos de Estados Unidos e Israel consiste en lanzar enxames de drons e mísiles ás posicións militares destes e aos países da rexión para dificultar a vida no Golfo Pérsico, disparar o prezo do petróleo e, en resumo, elevar o custo desta guerra. Na zona en conflito viven 30.000 españois e esta tarde chega a Madrid un avión comercial procedente de Abu Dhabi. A bordo van 175 españois. Por motivos evidentes de seguridad, no voy a entrar en ningún detalle hasta que no vayan concluyendo con éxito. Pero estamos empleando ya todos los medios, tanto terrestres como aéreos, que cada circunstancia de cada país nos permite, para repatriar lo antes posible el mayor número de españoles que lo deseen. A Alianza Europea medra para protexernos dos ataques. Francia ofrece a 8 socios comunitarios formar parte dun escudo de disuasión nuclear. España queda fora dese paraugas. María. Sí, que Pedro Sánchez xa descartara sumarse ao paraugas nuclear europeo porque entende que o rearme non é o camiño e que agora mesmo España é un dos poucos países que se desmarca descartando prestar apoio militar nesta escalada de Oriente Medio. Mentres, como dicías, o presidente francés pasa da teoría á práctica anunciando ese reforzo do seu arsenal nuclear que ofrece compartilo cos socios da Unión. 8 países xa aceptaron, entre eles Alemania, o Reino Unido, Bélxica, Suecia ou Polonia. En paralelo, dende aquí, dende Bruxelas, activan un enfoque máis preventivo para minimizar os impactos desta crise, sobre todo protexer, din, a cidadanía e os Estados membros, coordinando unha maior coordinación, valga a redundancia, entre os Estados membros en materia de seguridade, enerxía e estabilidade económica. Galicia vai pedir controis nos produtos que cheguen a Europa tras a entrada en vigor do acordo do Mercosur para que compitan en igualdade cos de aquí. Rueda reúnese esta tarde en Bruxelas co comisario europeo de Agricultura. Ana. Reunión de Alfonso Rueda co comisario de Agricultura, o luxemburgués Christoph Hansen, para defender a posición de Galicia ante dúas decisións claves pro sector, o acordo co Mercosur e a fin do actual modelo da política agraria común. Alfonso Rueda defenderá ante o comisario que para que o acordo comercial entre a Unión Europea e o Mercosur sexa unha oportunidade para o agrogalego é imprescindible que coa súa entrada en vigor nunhas semanas se apliquen xa tamén os controis para garantir que os produtos que entran do Brasil, Argentina, Uruguai ou Paraguai cumplan cos mesmos estándares de calidade que os que se producen en Galicia para garantir que non se produza unha competencia desleal. Exixencia que tamén se recolle no documento que asinaron Xunta e os sindicatos, Unións Agrarias e a Saga hai un mes. Doutra banda, Alfonso Rueda tamén lle transmitirá ao comisario de Agricultura que se manteñan os fondos específicos da política agraria común a partir do ano 2028 e que eses fondos se manteñan descentralizados, é dicir, que sexan as comunidades autónomas as que os xestionen como sucede ata agora. Ola, acabamos de chegar a Bruxelas con un objetivo fundamental, e como sempre falar do noso, defender o que máis importa a Galicia. Exixamos dende o principio que as salvagardas, as garantías para competir en igualdade e que os nosos gandeiros e agricultores non saian perxudicados, a enorme calidade co que traballan non saia perxudicado por este acordo. Eso primeiro que se exixiremos. Precisamente boa parte do mel que se importa de fora da Unión é en realidade xarope de azucre. Esa é a denuncia dos produtores nacionais que piden que o mel que ven de fora se lle fagan os mesmos controis e, polo tanto, que se lle exixa a mesma calidade. Hoxe temos datos do paro do mes de febreiro. No conxunto do país subiu lixeiramente un 0,1%. No último ano, con todo, o paro baixou en case un 6%, deixando a cifra máis baixa para un mes de febreiro dende 2008. Tamén se creou emprego con máis de 97.000 novos cotizantes. O número de afiliados supera os 21.600.000. O goberno di que en cuestión de semanas España chegará aos 22 millóns de ocupados.
Hay que remontarse a 2018 para encontrar un número de parados registrados tan bajo como este y obviamente en un escenario de récords de afiliación. Nunca hemos tenido tanta gente trabajando. En Galicia, os datos do último ano tamén revelan unha baixada do paro do 4%, a pesar de que en febreiro houbo unha suba do 0,7%. En canto á afiliación, aumentaron o mes pasado en máis de 4.400 e destacan a construción ou o sector primario como os sectores onde máis emprego se creou. Hai máis de 1.088.000 traballadores cotizando en Galicia. O mellor febreiro da serie histórica, o que é o mesmo, 5.000 personas, en torno a un 4% menos nas listas de desemprego. Descendo de desemprego nas 4 provincias, en canto aos sectores, a construción, o sector primario e tamén a industria son os sectores que máis puxan polo emprego. Atención ao que acaba de facer Bélxica, que eliminou a prestación de desemprego indefinida. No país puxeron un tope de 2 anos como máximo para cobrar o paro, con algunhas excepcións para os colectivos vulnerables. Bélxica, quere poñer fin así á falta de man de obra en moitos sectores. En España, o Consello de Ministros acaba de aprobar de forma definitiva o Estatuto do Bolseiro. Agora inicia o trámite no Parlamento. Queda por ver se o Goberno ten os apoios necesarios para poder sacalo adiante. En palabras da ministra de Traballo, Yolanda Díaz, a reforma laboral da mocidade, a norma que vai regular as relacións entre os estudantes en prácticas e as empresas, que limita o número de prácticas extracurriculares e establece a obligación de compensar os gastos do bolseiro. Contempla tamén sancións para as empresas en caso de abusos. Podrán superar los 250.000 euros y obviamente lo que estamos fomentando es con esos cambios en el mercado de trabajo, pues que después de esa práctica no laboral en las empresas vamos a incentivar a las empresas para que contraten de manera indefinida a esas personas. O traballo do bolseiro non pode sustituir ao dun empregado da empresa. Esta norma establece tamén un número máximo de traballadores en formación, non vai poder superar o 20% do cadro de persoal da empresa. Un estatuto do bolseiro que aproba o Goberno, pero que conta co rexeitamento da patronal. Y desde luego la vocación es que posiblemente que no haya prácticas en este país. Agora este estatuto do bolseiro inicia o trámite parlamentario. O Goberno non conta polo de agora cos votos necesarios para a súa aprobación. Yolanda Díaz apelou ao Partido Popular para non deixar tirados os traballadores en formación. A Audiencia Nacional asume a investigación do rescate da aeroliña Plus Ultra. O xuíz acepta a competencia despois de que o xulgado que levaba a investigación se inhibira. E mantén o segredo sumarial. A causa investiga se esa aeroliña usou de forma irregular 53 millóns de euros que o Goberno lle concedeu como rescate. A decisión prodúcese o día despois de que José Luís Rodríguez Zapatero negara calquera implicación no rescate desa aeroliña. Primeiras reaccións dos socialistas despois da entrada do caso Tomé en proceso penal. O PSOE decidiu suspender o procedemento aberto na canle interna do partido tras os casos denunciados por 6 mulleres contra o alcalde de Monforte por acoso sexual. Os socialistas marcan distancias co caso Tomé. As denuncias internas no partido deixan paso a investigación penal tras a querela presentada pola Fiscalía contra o que fora presidente da Deputación Provincial de Lugo. Nos temos que paralizar o expediente que estaba aberto e, como consecuencia, deixar que a xusticia obre libremente. José Tomé abandonou o Partido Socialista e renunciou á presidencia provincial, pero continúa como alcalde de Monforte co apoio dos concelleiros socialistas. Dende o partido defenden a resposta neste caso. Actuamos con absoluta rapidez e contundencia. A partir de agora hai que deixar que a xustiza avale. Un proceso xudicial que di Tomé lle vai permitir defenderse con garantías, pero avanza que non ten intención de dimitir. Dende o Bloque Nacionalista Galego pídenlle que marche. José Tomé Roca non debe seguir nin un minuto máis, nin como alcalde de Monforte, nin como deputado provincial na Deputación de Lugo. Pero os populares responsabilizan a socialistas e nacionalistas da situación de Tomé. Oxalá fosen quen de practicar a mesma coherencia que con tanta facilidade receitan aos demais. Estamos na semana do 8M e creo que sería un excelente momento para que o fixeran e racharan así ese pacto guarro, ese pacto da vergoña, ese pacto
da miseria. A Fiscalía considera que os feitos denunciados presentan indicios fundados de criminalidade e poden ser constitutivos dun delito de acoso sexual e de abuso no exercizo da función pública. Moito ollo se entran co coche ao centro histórico de Ourense porque se vostedes non teñen autorización vanos multar e é de forma automática. O Concello acaba de pôr en marcha un novo sistema de control e videovigilancia. Dende hoxe, as 17 cámaras de control de acceso ao centro histórico de Ourense multan automáticamente cun software de detención de matrículas a todos os vehículos non autorizados. Na zona bella dixerme que non podía, claro. Eu penso que tamén é moito para recaudar, Eu xa por o casco antigo non andaba. Nosotros tenemos que venir a descargar aí con un camión e ir a pasar a ver si tenemos que pedir autorización para meterlo ou non. Moitas dúbidas e confusión neste primeiro día de sancións. Transportistas e repartidores teñen pola mañá e pola tarde unhas horas para carga-descarga, pero queixanse non son dabondo. Nada, me toca salir y así reparto a carretilla, con carrito. Me parece fatal, porque nos toca correr, es muy rápido. Que acá los locales abren a las 10 y media, entonces tenemos un lapso de 1 hora. No nos da el tiempo para hacer recogidas, para repartir tampoco, entonces tenemos que a lo mejor aparcar fuera para entrar el casco viejo y traer bultos pesados, a lo mejor de 30 kilos. A medida, segundo o Concello de Ourense, busca reducir o fluxo de coches na zona monumental para preservala e garantir a seguridade dos peóns. A min pareceme ben porque eu precisamente vivo no casco histórico, entón sí que agradezo moito que poidas ir tranquila paseando e que non haxa tanto tráfico. Pode solicitarse unha autorización de acceso temporal para situacións excepcionais e o Goberno local lembra a residentes e comerciantes que para non recibir unha multa deben ter o permiso en vigor. Un camión guindastre de 60 toneladas emborcou ao intentar xirar nunha rotonda no acceso a un polígono industrial. Foi na Pobra do Caramiñal, o condutor quedou ferido. Nuria. O guindastre, Marta, foi retirado este mediodía e escasamente unha hora. Trátase da pluma dese camión de gran tonelaxe, unhas 60 toneladas que se accidentou xusto nesta rotonda que está á entrada do polígono da Tomadra na Pobra do Caramiñal. O camión, ao parecer, viña do Parque Eólico da Curota e trataba de incorporarse á autovía da Barbanza cando, por motivos que se descoñecen polo momento, se precipitou contra a parte dereita desta rotonda sobre os gardarraís. Foron necesarias varias horas de traballo para retiralo. Foi necesaria tamén ordear o tráfico xa que ocupaba parte do carril. O seu condutor resultou ferido leve, necesitou asistencia sanitaria, se ben conseguiu sair do vehículo polo seu propio pé. Así quedou o costado dereito deste guindastre de 60 toneladas que emborcou onte ás 8 da tarde no lugar da Tomada, no concello da Pobra do Caramiñal. O vehículo de alta tonelaxe sufriu accidente ao seu paso por esta rotonda próxima ao polígono industrial da zona cando trataba de acceder á autovía do Barbanza. Foi un particular quen avisou do acontecido aos servizos de emerxencias. Ali estiveron presentes os medios de Garda Civil de Tráfico, Policía Local, Protección Civil da Proba do Caramiñal. Tivose que chamar a unha grúa, a outra grúa, para que pudera retirar a que estaba volcada e que se pudera restablecer a circulación. A causa do accidente, o conductor do guindastre resultou ferido. Se ven a chegada dos servizos de emerxencias ao lugar xa saíra do vehículo, precisou de atención médica antes de ser trasladado con pronóstico reservado ao Hospital do Barbanza. O ferido foi atendido polo 061 que estivo ali na zona, máis por Protección Civil da Proba do Caramiñal, e posteriormente, cando xa se retirou a grúa, pois fomos nós para realizar a limpeza de estrada. Entre tanto, efectivos da Garda Civil de Tráfico e a Policía Local procederon a asegurar o tramo da estrada, pois o guindastre emborcara sobre un dos carrís. Unha vez recollidos os restos do incidente, o guindastre accidentado foi retirado unha vía de servizo próxima. Horas despois do accidente, operarios da compañía propietaria do vehículo realizan labores de acondicionamento para a súa retirada definitiva. En Gondomar, os veciños da parroquia de Chaín levan un mes illados porque caeu un muro despois dos temporais do inverno. Quedaron sen acceso directo á estrada e teñen que percorrer corredoiras e vías alternativas. Dende o Concello din que o paso vai estar cortado ata que o dono do muro o repare. A Garda Civil descarta o crime machista no caso da muller de 66 anos que apareceu morta en Málaga. O cadáver atopou no fillo despois de regresar á vivenda que compartían. Tiña un golpe forte na cabeza e a casa estaba revolta. Os investigadores apuntan, polo tanto, a un roubo. A vítima, enfermeira xubilada, quedou viúva o ano pasado.
E en Noruega complícase a situación penal do fillo da princesa Mette-Marit, que está sendo xulgado por 4 casos de violación e tamén por agresións, ameazas e alteración da orde pública. A todos eses cargos súmanse outros 2 por saltar unha orde de afastamento e por comportamento desconsiderado. El declárase culpable desas novas acusacións. Na Coruña, de volta aquí, xulgaron un matrimonio acusado de ter un ancián de 81 anos pechado baixo chave, atado de pés e mans á cama e en condicións insalubres. Os acusados, fillo e nora da vítima, négano. A vítima di que tardou en contalo porque lles tiña medo. Usted y su esposa mantuvieron a su padre confinado en el interior de una habitación de esa vivienda. ¿No es verdad esto? ¿No llegaron ustedes a atarlo de pies y manos en alguna ocasión? No sé. ¿Colocaron ustedes candados en las puertas? En la puerta de la habitación de él, sí, por las noches. Na nosa casa temos unhas escaleiras. Entonces, claro, nós teníamos moito medo de que el caera por as escaleras e se matara, lógicamente. O Ministerio Público tamén os acusa de manter o ancián de 81 anos en condicións precarias e insalubres, dándolle cueiros para que fixese as súas necesidades e non ofrecéndolle comida nin bebida durante o día ou só unha vez en pequenas cantidades. É todo mentira. E esta persona está atada de pés e manos. Como fala sempre ca miña veciña, que está aí de testigo? Como fala ca miña veciña? Olle, pide auga. Uns feitos ben distintos aos que relatou a propia vítima. ¿A usted le encerraron en la habitación? Sí, señor. ¿Sus hijas estaban al tanto de esta situación? No podía estar al tanto porque cuando ella me llamaba a mí, lo cogía a ella. Tenía miedo yo también. ¿Tenía miedo de su hijo y de su nuera? Sí, señor. Os investigados enfróntanse a 10 anos de cadea. En Audiencia da Coruña xulgan 2 irmáns de Negreira por tentar matar o pai. Golpeárono brutalmente coa pata dunha cadeira. Os 2 teñen enfermidades mentais. Ricardo e Alberto están en prisión provisional desde maio de 2024. Detivéronos na súa casa de Negreira onde acababan de agredir brutalmente o pai. A vítima declarou hoxe que o golpearon sen máis mentres lía no ordenador coa pata dun banco e outros obxectos. A defensa asegura que os acusados padecen enfermidades mentais e daquela deixaran a medicación, o que empeorou os síntomas e a animadversión cara seu pai. Cando eles son detidos, e o pai di que levaban un mes a medicarse, que empezaron a chenche la casa de velas, vestían de blanco, era porque estaban empezando a facer vudú. Entón empezan con a ideación de persuicio cara ao pai, de que o pai os maltrata. A desconexión da realidade chega ao punto de que un deles cree que lle foi extirpado, trasplantado o pene de outra persoa, é a súa única preocupación, e outro deles que cree que ten un dispositivo explosivo no peito. Na vista declararon o veciño e o policía local que auxiliaron a vítima tras a agresión e os gardas civís que instruíron o caso. Mañá os acusados serán examinados por médicos forenses para determinar o estado das súas facultades e se poden declarar ou non. A defensa buscará eximente incompleta polos seus trastornos e no caso de seren condenados que poidan cumprir a pena nun centro psiquiátrico. Que o que se vai discutir é cal era o seu estado mental nese momento e se tiñan ou non tiñan intención de acabar coa vida do pai. Se estamos ante unhas lesións agravadas polo uso de arma e por parentesco ou ante unha tentativa de homicidio como pretende a Fiscalía. A Fiscalía solicita 9 anos de prisión por un delito de homicidio en grado de tentativa co agravante de parentesco. A vítima e pai dos acusados rexeitou calquera indemnización e tampouco exerce a acusación contra eles. 2 atracadores de bancos moi profesionais acaban de ser arrestados e enviados a prisión. Adoitaban actuar en Madrid, pero o seu último atraco sonado foi nunha sucursal de Cáceres, onde conseguiran levar máis de 150.000 euros. Así entraban pistola en man os 2 atracadores que o 16 de xaneiro pasado lograban facerse con 154.000 euros nunha sucursal bancaria de Cáceres. Segundo parte policial, golpearon e ataron de mans a un traballador e fixeron que a outra empregada lles abrise a caixa forte e tamén o caixeiro automático. A policía resultoulle familiar esta maneira de actuar que definen como de alta profesionalidade, coñecemento preciso dos sistemas de seguridade e unha gran capacidade para actuar con calma durante o atraco. Respondió o perfil dun par de históricos delincuentes que adoitaban operar en bancos da Comunidade de Madrid, pero que esta vez se desprazaran ata Extremadura nunha furgoneta, facéndose pasar por obreiros. ¡Policía! Durante este tempo, a policía acabou de atar cabos e a semana pasada activou un amplo operativo que incluiu 4 rexistros en Madrid e Toledo, nos que interviñeron material relacionado co atraco de Cáceres, un coche e 2.450 euros en billetes de 10 euros agochados dentro dun abrigo. A máis detiveron os 2 homes que xa foron enviados á prisión acusados dun delito de roubo con violencia.
Os ladróns afían o enxeño e a policía advirte dun novo método co que temos que estar moi alerta, sobre todo no aparcadoiro do supermercado. É o método das sementeiras. Sabela, en que consiste? Os estacionamentos das grandes superficies comerciais son algúns dos lugares que elixen os ladróns para roubar o descuido. E canto máis cargada vaya a súa víctima, para eles mellor. Mucha atención a este tipo de robo en aparcamientos. Se aproximará al vehículo dejando caer, por ejemplo, unas monedas. Y tratará de conseguir que la víctima salga del vehículo para... Mientras tanto, otro de los delincuentes, compinchado con el primero, aprovechará este momento para acercarse por el otro lado del vehículo, sustraer las pertenencias de la víctima y huir corriendo. Pois te distraen, non? Mentres ti estás metendo a compra, aproveitan e che van a polo bolso ou a carteira. Pero nunca miro se o do lado está pendiente de min, non? Son bastante confiada. Non, simplemente veño a compra e non vexo se deixo o coche aberto ou cerrado. Forma parte do método dos ladróns, seguir e observar as súas víctimas, a xente que sae do supermercado coas bolsas, estar moi atentos ao lugar onde teñen estacionado o seu vehículo e a partir dese momento ver onde deixan as súas pertenzas para actuar o descuido. Hai que ter cuidado porque ahora andan robando continuamente, non se pode dar a espalda a nadie. Fácil que che rouben. E nós non estamos moi acostumbrados e na cafetería sí que deixamos un bolso detrás. Eu son unha. Muy importante que recuerdes mantener puertas y ventanas de tu vehículo correctamente cerradas, estés dentro o permanezcas fuera, aunque sea momentáneamente. En Ferrol pasaron do alivio á decepción en poucas horas. Houbo un roubo nun bar poucos días despois de que caera o grupo que asaltaba negocios e coches. O modus operandi, o mesmo. Que logo cambiaron as tornas da alegría pola detención do grupo que roubaba en bares por toda a comarca de Ferrolterra a esta imaxe. Hoxe mesmo na Praza de España de Ferrol. A las 6:30 de la mañana me estoy organizando para venirme a abrir el bar cuando me salta la alarma. Yo desde el primer momento fue que se metieron. Rápidos, eficaces e violentos como nas outras ocasións. Habían reventado el cristal, la máquina. Nosotros en mi país decimos que decimos porra, aquí le tiene otro nombre. Unha maza, mesmo modus operandi que no roubo desta cafetería de Fene ou esta outra de Canido. Eran dous homes os que prenderon hai só uns días, pero curiosamente, desta vez tamén entraron dúas persoas e co mesmo percorrido. Hay uno que hace con la capucha así y se tapa aquí. Cuando entran, uno dándole a la máquina y otro se va a la caja. Abre la caja, saca el dinero y sale. Por casualidades da vida marcharon coa recadación de todo un día de traballo. Yo son muchas horas. Yo abro entre 7 y 7:30 y estoy aquí hasta la noche. Para que otro venga y se la lleve fácil, no. A dona ten os seus medos, as súas propias desconfianzas, pero a policía investiga se hai relación cos anteriores asaltos. En total foron 4 os detidos, 2 por roubar en bares e 2 dentro dos coches. Nun caso mesmo levaron un turismo que se esnafraron preto dos campamentos da droga. Os 4 teñen unha ficha policial extensa e variada. A guerra recrúa. En directo temos sinal dende Tel Aviv, en Israel, que sofreu estas últimas horas o impacto de varios mísiles procedentes directamente dende Irán. Tamén en directo imaxes dende Beirut, a capital do Líbano, que nestes momentos é o principal aliado na zona de Irán. Ali temen a situación que se complique por momentos cos bombardeos de Israel. O goberno dos Estados Unidos ordena xa evacuar as embaixadas de Kuwait e de Irak. En Europa toma a iniciativa Francia, é o único país da Unión con arsenal militar e cun plan disuasorio, o que xa se sumaron 8 países. Non España, Pedro Sánchez, desmárcase e impide que os Estados Unidos usen as bases españolas. A posición de España vetando o uso desas bases, as derrota e Morón aos Estados Unidos, María Cheda non pasa desapercibida no exterior.
Non, porque hai informacións arriba que xa apuntan a un malestar en Washington e mesmo a senadores republicanos advertindo de posibles consecuencias. A decisión de España obrigou a reubicar esas naves norteamericanas noutros puntos estratégicos e isto definitivamente non gustou. Hai quenes apuntan mesmo a que Donald Trump podería ter sobre a mesa propoñer a expulsión de España da OTAN. A pregunta hoxe é esa: está o noso país no lado correcto da historia? Pois segundo os aliados de esquerdas do Executivo, sí, pero non segundo esas voces internacionais nin tampouco as dos populares. Aseguran que Pedro Sánchez está tomando decisións moi relevantes dun xeito irresponsable e frívolo. Estados Unidos xa recolocou noutros países os avións cisterna que tiñan as bases de Rota e Morón tras prohibirlle ao goberno español usar estas instalacións para as operacións en Irán. No, quejas ninguna, no esperamos en absoluto ninguna consecuencia. Pero Israel critica a postura de España, cuestiónase se iso estar no lado correcto da historia. Nunha nova publicación en redes, o seu ministro de Exteriores escribiu: en xaneiro quitaronlle a Maduro, agora quitaronlle a Jamenei. Que fará agora o pobre Sánchez? Respóndelle Álvarez. Me parece realmente absurdo y ridículo su planteamiento. O goberno si ten o apoio do socio da coalición de Sumar. No queremos unha España sumisa. Dende Bruxelas tamén se pronuncia a líder do BNG. O que lle reclamamos á Unión Europea é que non siga cunha posición vergoñenta, axeonllada ante os Estados Unidos. E Podemos insiste, hai que sair da OTAN. Formar parte de esa alianza militar que tiene como jefe a Donald Trump a Estados Unidos nos está poniendo en peligro, nos está convirtiendo en un objetivo militar. O PP pídelle prudencia ao goberno. El presidente Sánchez siempre ve todo como un cálculo político interno. No está pensando en las consecuencias que puede tener para nuestro país. E cree que Pedro Sánchez non é un socio fiable a nivel internacional. Portugal sí que autorizou que Estados Unidos use a súa base aérea dos Azores para misións defensivas. Imos ata o Porto, Brais. Sí, Portugal debe autorizar aos Estados Unidos calquera operación consensuada pola OTAN, pero este non é o caso porque é un ataque non xustificado, así que o ministro de Exteriores luso tivo que explicar onte a noite que Lisboa permitiu a Washington a posteriori o uso da base das Laxes con tres condicións. A primeira é que sexa en resposta a un ataque. A segunda é que debe obedecer aos principios de necesidade e proporcionalidade e, por último, que só teña obxectivos militares. Non está claro que se cumpran, pero Rangel asegurou que Washington se comprometeu a respectalas. Tamén comentou que Portugal non estaba informado das intencións americanas e que non entrará en ningún conflito. Agárdanse máis explicacións por parte do primeiro ministro esta semana. O conflito en Oriente Próximo deixanos esta imaxe. Son máis de 750 grandes buques atrapados no Estreito de Hormuz, paso estratégico no Golfo Pérsico pro comercio mundial. Irán bloqueou o tráfico marítimo. A quinta parte do petróleo mundial pasa por ese punto. Ese punto, o Estreito de Hormuz, é o punto do comercio mundial máis afectado. Ante o bloqueo de Irán, as compañías navieiras teñen que optar por desviarse por outro punto, o outro lado da Península Arábiga, a canle de Suez, no Mar Vermello. Pero agora o conflito estendeuse tanto que hai barcos que están optando por unha terceira opción, que é a de sortear o sur de África polo Cabo de Boa Esperanza. Os cambios nas rutas están disparando os produtos que portan as navieiras. A guerra séguese minuto a minuto en pantallas como estas. Empresas de logística de todo o mundo, tamén en Galicia, están xa reorganizando os tráficos. Deben evitar o Pérsico e tamén algúns portos habituais de escala entre Europa e Asia. Los barcos que vienen desde el Océano Índico subiendo no pueden acceder a los puertos de Dubái y Abu Dhabi. Sustituíndos por outros portos de distribución. Por lo tanto, noso que estamos é cada día recibir novidades de cada naviera en cuanto a como vai traballar agora dada a circunstancia. O primeiro que pode notarse é un aumento do prezo do petróleo. En terra poden subir os combustibles e no mar os custos de navegación. A repercusión a dictaminará a duración deste conflito. Se o conflito é de 3, 4, 15, 20 días, a repercusión non será notable. A ruta bordeando África supón 10 ou 14 días máis e xa hai cargas que non se están enviando.
Sí, nuevos bookings que puedan entrar, nuevas solicitudes de envíos directamente se están rechazando. Evidentemente estamos preparados para reaccionar y poner sobre la mesa las medidas necesarias, igual que hicimos en el año 2022, y es un mensaje de tranquilidad que hay que transmitir a nuestros ciudadanos. En Galicia xa hai paralizados tráficos de algúns produtos, por exemplo, conservas. E os investimentos tamén están en risco, as bolsas están caendo, a española baixou hoxe un 1,54% ata agora, pecha ás 5 da tarde, veremos como segue a sesión. A escalada na tensión en Oriente Próximo fixo que subise tamén o prezo do cru de Brent máis dun 3% e o do gas que se dispara un 25%. As subas notanse xa de inmediato na estación de servizo, onde estiman que o litro de gasolina vai subir esta semana uns 12 céntimos. Se se alonga o conflito, as consecuencias van ir a máis. Irán e Israel estiman que pode durar meses. Os Estados Unidos contemplan enviar tropas a Irán. Rosa Conde. Non teño medo a poñer botas sobre o terreo, afirmou o presidente Trump nunha entrevista criticando aos seus predecesores por mostrar debilidade. Asegurou que, aínda que espera non necesitar enviar tropas, se chega o momento farao e usará toda a forza necesaria contra a ameaza nuclear. Si ben inicialmente falou dunha campaña de 4 ou 5 semanas, agora aclarou que Estados Unidos pode manter a ofensiva moito máis tempo se Irán non cede. Noutra entrevista advertiu que a gran onda de ataques aínda non ocorreu e que o máis forte está por vir. Por certo, Trump acaba de publicar que o secretario xeral da OTAN eloxiou a operación Furia Épica. Os furtos teñen cada vez máis impacto no comercio. En España calcúlase que o sector perde uns 2.800 millóns ao ano por este motivo. Tamén no resto de Europa batallan contra os furtos. O curioso é cales son os produtos máis cobizados polos ladróns. Pois cambian moito segundo o país no que esteamos. En España, pois prefiren o alcohol. En Portugal, o que máis rouban é carne. En Francia, café. E no Reino Unido, doces. O estudo anual dos produtos máis roubados nos supermercados españois faise dende hai case un lustro. Analiza a comunidade a comunidade. Agora amplía o abano e dá o salto a Europa e os datos volven situar o alcohol a cabeza do máis cobizado na maioría dos países. Me lo creo perfectamente. Tiene sentido. Alcohol e chuches. Yo vi más de una vez a alguien metiéndose una botella en el bolso. Porque es caro, básicamente. En xeral roubanse os produtos de máis valor e case ningún de primeira necesidade, pero logo os ladróns de cada país teñen as súas preferencias. Porque cada país tiene sus costumbres y tal, entonces pues cada uno tendrá sus gustos y lo que quieran comer. Por exemplo, en Francia, que é o que máis se rouba? Queixo. Baguettes. Pues a ver, no sé, pues vino. Porque es lo que más se consume. No van a robar una pata de jamón, que allí el jamón pues no se consume tanto como aquí. O xamón ibérico e o aceite de oliva desaparece sobre todo das tendas en España. Nas de Francia e Países Baixos, o café e no Reino Unido son máis de larpeiradas. Chocolate. Estaba claro. Ahí roban de todo. Yo estuve en Irlanda y había niños que robaban, en plan, entraban a la tienda así sin más, robaban y los dependientes no hacían nada. Os produtos cosméticos ocupan o segundo posto despois do alcohol no ranking europeo. Onde máis se rouban é en Italia, Finlandia, Irlanda e Kosovo. En Portugal, a carne. En Alemanha teñen tendencia aos produtos de panadería. En Croacia polos mariscos e en Andorra polo tabaco. En Alacante requisaron máis de 50 toneladas de alimentos e produtos que non eran aptos para o consumo. A empresa non tiña licenza nin rexistro sanitario e os produtos non cumprían as normas de hixiene nin de etiquetado. Algúns estaban no camión listos para distribuir. Ademais, comisaron tonelada e media de froita e verduras en mal estado. Coñécese como a pastilla da confianza e estáse viralizando nas redes como remedio para afrontar situacións de ansiedade como exames ou entrevistas de traballo. En realidade é un medicamento para tratar a hipertensión, as arritmias ou as xaquecas. Vale,
O Sumial aparece nas redes sociais como ese medicamento que axuda a reducir as pulsacións, os sudores e os temblores. Fernando, me tomo un Sumial, me tomo un chupito antes de salir al escenario, necesito destensar. Dende políticos ata famosos actores e actrices como Robert Downey Jr. ou a actriz Rachel Sennott recoñeceron tomalo para afrontar a ansiedade e o medo escénico antes das rodaxes e as aparicións públicas. Tamén ten sona entre aqueles que precisan ter calma, por exemplo, antes dun exame. Pero que o Sumial é un medicamento, concretamente un beta-bloqueante, que frea a acción da adrenalina no organismo, pensado para un determinado tipo de patologías. Uno de los mecanismos de acción que produce es baja la frecuencia cardíaca. Efectivamente, si yo tengo un paciente que tiene la frecuencia cardíaca baja y toma este fármaco, puede bajarle más y puede tener efectos secundarios, sobre todo de tipo cardiovascular. Si una persona es hipotensa y lo toma, le puede bajar aún más la presión arterial. Entre a xente da PE hai opinións divididas respecto ao seu uso sen supervisión médica. Mellor facerlle caso médico que o que vexas en TikTok ou en Instagram ou por aí, vamos. Yo sin receta podría tomarla si me hace bien, lo seguiría comprando. Calmante los usan. Vale, no lo creo. No creo que sea recomendable. Os especialistas lembran que debe tomarse sempre baixo supervisión médica e tendo en conta as patoloxías e medicacións que tome cada paciente. Achégase a primavera, é un momento idóneo para gozar do xardín, pero tamén se pode converter en motivo de conflito entre os veciños. A lei establece unha distancia mínima a que teñen que estar plantadas as árbores ou arbustos respecto da propiedade lindeira. E que ocorre coas ramas ou coas raíces se invaden o outro terreo? 2 metros no caso das árbores altas e 50 centímetros para as baixas ou arbustos. É a distancia mínima que establece o Código Civil respecto á propiedade lindeira, aínda que pode ser superior se así o determina o Concello. Hay algún pino que ya llevan muchísimos años y están los bordes. Puede el propietario que ve que se ha plantado un árbol o un arbusto a menor distancia puede solicitar que se arranquen. Esas son as ramas as que invaden a nosa propiedade. Particular xa falamos con el e non nos fai caso, dicen que pode haber problemas se lle corto as ramas dele, entonces non lles corto, están así daquela maneira, silvas de todo. En ese caso puede iniciar una acción judicial a fin de solicitar precisamente que se condene a ese propietario del árbol a cortar las ramas. Pero non podemos cortalas nós, o igual que tampouco poderíamos recoller o froito das árbores aínda que caian na nosa propiedade. Los frutos siguen perteneciendo al dueño del árbol y el dueño del árbol tendría que solicitar permiso, que tendría que ser concedido para la recogida. No, pues la fruta ya la tengo apartada para que no caiga. A situación muda no caso das raíces. Una de las pocas circunstancias que permite al propietario que ve invadido su terreno por las raíces del árbol ajeno actuar por su cuenta sin necesidad de acudir a la justicia ni demás. Simplemente lo que puede hacer es cortar las raíces. Antes un equilibrio, ¿no? para respetar esa zona de propiedad privada, digamos. Non facelo, ademais de problemas de convivencia, pode levarnos ao xulgado en aqueles concellos que teñan normativa específica, tamén pode ser motivo de sanción. Se teñen mascota, presten atención, porque unha sentenza xudicial acaba de avalar que a comunidade de veciños pode prohibir que vivan con vostede. Alejandro. Sí, todo ven a raíz dunha denuncia interposta por un veciño de Nigrán, dono dun caniche, en contra da súa comunidade de propietarios por unha normativa interna que proíbe ter mascotas no edificio. Di que é abusiva e que tamén vai en contra da lei de benestar animal. Finalmente a xustiza inclinou a balanza a favor dos veciños, indicando que este acordo foi aprobado por unanimidade por todos eles, incluídos os antigos propietarios da vivenda onde reside o denunciante, que resultaron ser os seus pais. A sentenza di que este home, antes de ter a súa mascota, xa coñecía este acordo e que se quería cambialo tería que facelo polos mecanismos ordinarios. E temos por diante 2 tardes primaverais, a de hoxe, fíxense as temperaturas, Pontevedra xa están nos 23 graus, falamos de sol e de nubes, algo máis baixiñas na parte da montaña, e mañá máis, e despois hai cambio, todo dentro duns minutos. Miren que expectación nesta vila do Xapón, hai unhas 10.000 persoas vestidas simplemente cun taparrabos esperando polo que sae por esa porta. Un home tamén medio espido que lanzan a multitude prendido cunhas sabas para non perdelo.
Recoñecen a canción e as mozas que a cantan só lles damos un dato. A rutilante estrela Rosalía tiña só tres aniños cando estas 5 mozas inglesas arrasaban literalmente en todo o planeta. Para celebrar os 30 os do Girl Power das Spice, hoxe a Casa da Moeda Británica saca unha moeda coleccionable de 5 libras dedicada ao grupo. Gustalle esa moeda? Daquela díganme o que queren, o que realmente queren. Boa tarde. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last